Falas incluso que Abelardo pode coller o primeiro equipo do Sporting. Eu o que se viña dicindo nas últimas horas en Asturias. Un partido complicadísimo pro Racing, determinante, Tito, tal e como é o calendario do equipo racinguista. É dicir, gañar permite seguir soñando, non facelo deixaba as cousas moi complicadas. Sí, porque bueno, ten algún enfrentamento directo, creo que lle falta, ten que descansar unha xornada, entonces a verdade é que esta victoria é fundamental para que posiblemente o próximo fin de semana o Racing teña pé medio nesa fase. A polémica do partido. Aquí piden os xogadores penalti, xogadores do Sporting, penalti de Makai. Toca Antonio, por aí aparece o dianteiro do Sporting, e Makai, eu creo que lle dá a pelota. Pero é unha xogada bastante confusa. Sí, perfectamente, se máis xogando fora, poden pitala. E despois, cinco minutos máis tarde, o lanzamento de córner, e aí Rachid, protestan todos os xogadores do Sporting, curiosamente, menos Rachid, que é o que toca a pelota coa man, o árbitro asubía o penalti, minuto 66, xa sei, Óscar, o que pensas destes penaltis. É que se bote aí... É moi difícil pensar que a defensa quere tocar o balón con man, non? Pois man, penalti, transforma Manu Barreiro, infalible dende o punto de penalti, desde que fallara contra o Guijuelo, Manu está infalible. O Racing que conseguía marcar o 1-0 a 20 minutos do final, e ademais o Sporting acabou o partido en inferioridade numérica por esta expulsión de Alberto, dobre cartón amarelo, e o Racing mesmo puido facer no lanzamento de falta o 0-2, o lanzamento de Pablo Rey, que foi o traveseiro. Unha victoria importantísima que mantén unha marxe de 4 puntos con respecto ao Oviedo, o vindeiro rival do equipo racinguista. Es el primer partido que ganamos fuera de casa en toda la segunda vuelta y creo que nos tiene que dar ese empujón para afrontar el partido de la semana que viene. Es un partido francamente importante y que casi nos puede dar ese 100% de posibilidades de meternos en fase de ascenso.